Abrimos coa nova desta mesma tarde e é que, concretamente, os cans de rescate, a Brigada de Cans de Rescate de Protección Civil da Estrada está participando nunha búsqueda no concello veciño de Valga. Efectivos de Protección Civil, un equipo de cans de rescate e un helicóptero do 112 buscan hoxe no municipio de Valga a un xove de 32 anos que permanece desaparecido dende onte xoves despois de realizar o reparto da panadería na que traballaba. A familia alertaba ás 4 da tarde de onte ao 112 da súa desaparición e, sobre todo, tendo en conta que tería que ter chegado sobre as 12 ao seu domicilio despois de facer o seu traballo. Sin embargo, só aparecía o seu vehículo donde termina o reparto no lugar de Requián. Por eso, a familia presentou unha denuncia pola súa desaparición no cuartel da Garda Civil. Mobilizouse un operativo de búsqueda integrado por efectivos de Protección Civil, axentes do Instituto Armado e 3 cans de rescate que concluía a pasada medianoite sin resultados. Continúa arestora. Hoxe retomábanse a búsqueda con 6 voluntarios de Protección Civil, siguen os cans de rescate da Estrada e mantense o helicóptero do Servicio de Emerxencias do 112. O xove desaparecido, de 32 anos de idade, é de complexión fuerte, pelo moreno, ollos verdes oscuros e mide 1,72 m. Reside na parroquia de San Clemente, no municipio de Caldas de Reis.